Moitas grazas, señor presidente. A verdade é que me parecía que a señora Pontón estaba moi necesitada e dixen que non se parecera a vostede, pero evidentemente que vostede aínda está máis. Señor presidente, vou a dicirlo con honestidade. Paréceme moi grave que o presidente da Xunta se atreva a dicir neste Parlamento literalmente a señora Pontón está moi necesitada. Non só xa está, non é unha expresión que eu vexa lesiva nese sentido. Non só porque detrás desa expresión hai un machismo repugnante, sino porque nos delata a catadura moral do señor Feijóo. E non me vale con que o retire. Xa está, gracias. Gracias, nada. Gracias, señora Pontón. Xa está. Gracias. Gracias, señora Pontón. Xa está. Silencio, por favor. Silencio. Silencio. Por favor.